Oxe, hai quen vai de visita guiada, non sei que con un guía e tal. Nós hoxe temos o privilexio de falar cos que redescubren estas cousas, cos arqueólogos que están aquí traballando no Castro de Cameixa. E nós que somos uns preguntadores e eles xente moi amables que está levando a excavación, pois que nos informaron un montón. Mirad, Cameixa queda en Boborás, aquí xa na cerquiña do Carballiño. E hai un castro que eu xa tiña ganas de vir fai un tempo, é bastante accesible porque hai que andar moi pouquiño e chega hasta calquera pode chegar aquí, no, é moi doado. Existe este castro que leía aí no cartel que desde o siglo VI antes de Cristo hasta despois da chegada dos romanos aquí houve un asentamento importante. E asentamento, fijarse, que me comentaba a xente que está traballando que seguramente era o que podía ser o taller dos ferreiros, porque seguramente aquí se fundía metal, se fundía bronce, se fundía mineral de ferro. De feito, esta zona era onde se facían as fundicións, ali hai un mortero, fijarse que aquí hai varios restos de muiños, e o curioso é que esta xente sabe a leche, eu non sei de verdad, bueno, é o seu traballo. Entonces estaban vendo incluso onde era a escombrera que se topaba os restos do mineral fundido, non? Entonces isto é apasionante, cando te encontras así que lle están sacando as tripas, sí. Interesante. Bueno, e nada máis. Despois xa pondremos unhas fotos do lugar e das construcións e de pequenos detalles, pois eso, como o sitio onde se fundía seguramente un mineral de ferro ou onde están eses muiños, etc. Eu marcho de verdad aquí contento, pero de categoría, vendo ademais como traballa esta xente, con que mimo tratan a terra e cantas cousas poden aparecer nese movimento de paletiña e tal. Sí, señor. Veña, deixo-vos. Ala, Castro de Cameixa, Boborás.